benvidos ao Museo do Pobo Galego. O mar, aparte de ser moi chulo para mollar o cu e nadar, é moi importante para todos nós. Estos en Ribeira ustedes por ali, están feitos de madeira, son barcos tradicionais. Antes non se dibuixaban, se collía unha madeira, un trozo así, e con unha navalla collías e ibas dándolle forma. Quen quere remar? Quen quere ser o capitán ou a capitana? A remar! Veña a remar! Vai a remar! Esta pedra atada a unha corda. Está marcada. A corda está marcada, o vedes? Podemos imaginarnos que aquí temos un trociño de mar, vale? Unha, dúas, tres, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 brazas de profundidade. En ese momento que o teño aquí, atentos, hai que coller e hai que facer. E xa volvo a... Ai, plof. Tira, tira, tira. Tira, tira, tira. Tira, tira, tira. Sube, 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 despacito. Aí o tes, e ahora hai que darlle un mordisco, o un bico. Vente ventiño do mar, vente ventiño mareiro, vente ventiño do mar e traimo o meu mariñeiro. Vente ventiño do mar e traimo o meu mariñeiro. Este prácticamente non pasa da línea, é só unha pinguiña aí. Así que este hai que devolvelo ao mar. Rápido, tíralo ali ao mar. Llévalo al mar. Rápido, antes de que morra. Y pasa. Entonces o podemos comer. O podemos comer. A cociña. ¿Qué pasa? A cociña. Vai a cociña. A terra dos pescadores, non hai nada que fallar. O que queira cantareias ten que ir á beira do mar. Vedes? E tiramos da tripa. Pacha plan, pos para aí. A tripa. Do profesor, é porque aí non empezamos. Ese pescado va a estar... A ver, tedes outro coitelo por aquí. Outro pouco máis de sal. O salmón, por exemplo, o afumamos. Ahora, se queredes probar peixe afumado, o abrimos e probades un poquinho. Que eu coa lareca que teño casi que sí. Casi orías. Queres probar un pouco de salmón afumado? Sí, ó. Home. Te cases, queridinha, co mariñeiro do mare, alma bela, e vai para o seu lugar.